Con este acto de sinatura desenvolvido esta mañá no Salón de Plenos de Muros, o Marisqueo de Muros Noia inicia o seu camiño para ser declarado Patrimonio Cultural Inmaterial da UNESCO. A inscrición desta actividade no Catálogo do Patrimonio Cultural de Galicia supón o primeiro trámite formal para a presentación da candidatura. Ademais, os alcaldes de Noia, Muros, Portodosón e Outes asinaron o documento os patróns maiores das confrarías de Muros, Noia, Portosín e Portodosón, pósitos que promoven a candidatura. Unha vez asinada esta solicitude, o seguinte paso será a presentación de material complementario ante a Xunta de Galicia, entre o que destaca o libro Cultura do Marisqueo na Ría de Muros Noia, presentado esta mañá no transcurso do acto pola súa autora Guadalupe Jiménez. Unha vez conseguida a categoría de Patrimonio Cultural de Galicia, elevarase a petición ao Ministerio de Cultura para que faga o propio ante a UNESCO. Para incrementar as posibilidades da candidatura española, os seus promotores levan meses traballando coa Asociación Nacional de Mulleres da Pesca de Chile, coa que se impulsará unha candidatura conxunta.